Desvelán é un proxecto de música para baile. Pretende recuperar tamén o espírito de participación. Intentamos facer música para todos, para que todos bailen e todos pasen ben. Fixémoslles uns arranxos que pretendemos sexan máis ou menos contemporáneos. E esta noite a ronda e non ven enteira, falta o meu amante que non ven con ela. E esta noite a ronda e non ven enteira. Este proxecto funciona con músicos que están no palco tocando e tamén demostrando as danzas. Pois normalmente hai dúas persoas que son as instructoras do baile, no? Que ensinan as danzas. Que fan bailar o público. Desde o palco ou abaixo, bailando con eles. Se les enseñan os pasos e despois, unha vez que o saben, nosotros, pois, facemos a música para que bailen. Entón, imos empezar a explicar a sirigosa. A sirigosa bailase do seguinte xeito. Os mozos... Non fai falta saber bailar para ir a un espectáculo de Pesdarán. Porque nosotros enseñamos en directo. Aínda que non teñan nocións de baile, é moi fácil incorporarse e facer as danzas. As danzas son moi sinxelas e pode bailalas todo o mundo. Indo eu a camiño de Vicente. Indo eu a camiño de Vicente. Cando hai obradoiros antes do baile ensinamos con máis calma, con máis tranquilidade, pero se no momento do baile temos que facelo dunha forma rápida. Ora tras, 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 ora tus, tus. É diferente porque pretende facer a xente bailar ensinando os pasos de baile. No noso espectáculo ten que haber feedback, ten que haber un toma e un daca. Queremos pôr a xente a bailar. E que deixe na casa a vergoña e o pudor e se deixe levar. A xente empeza, no, e cortada, e non sabe se empezar e tal, pero unha vez que se mete a bailar, xa non pode parar. A verdade é que pasa moi ben. Agora que me maneo, que me maneo, que me revolo. Eu penso que é un proxecto que sirve para desde 0 a 105 anos. Solo hai. E agora que me O proxecto vai dirixido, pois, a todo o público en xeral. Público familiar, pero para todo o mundo sirve. Podes ir cos nenos, podes ir ca tua parella, podes ir ti só. O bon que ten é que poden estar desde os máis pequeniños, non, hasta xente maior. De feito, tuvamos concertos de xente pois moi maior, non? Xa cando xa poden andar, xa poden bailar. E o que máis me gusta é estar xunto do público, darles as mans e polos a bailar. Ai, agora é que me maneo, que me maneo, que me Ao fin e ao cabo, o que pretendemos é que a xente se divirta. A veces teño ganas de irme a bailar. Tócame cantar.